é que este tipo de ritmo se mida a 2x4. Pola descripción que nela se fai no libro, logramos interpretar os pasos e movimentos que se executaban en cada unha das partes da melodía e podemos así poñer sobre estea esa canción que se bailará a continuación, esa carballesa. Pero antes de vela, imos escoitar a Muiñeira da Montaña, porque xa sabedes, para que os baile, sempre tivo que haber quen toque.